A conselleira de Pesca visitou o Intecmar despois de que o ENAC concedese ao laboratorio a primeira acreditación en Galicia para a cuantificación de norovirus xenogrupo 1 e 2 en ostra e mexillón. Deste xeito, o Centro Vilaxonés logra mellorar o control microbiolóxico sobre estas especies. Rosa Quintana asegurou que este recoñecemento é posible grazas á profesionalidade dos traballadores do Intecmar. Somos conscientes todos que Galicia ten o mellor marisco, tamén somos conscientes de que eso nos obliga a ter un compromiso co control da calidade dos nosos produtos, e así o vimos facendo dende sempre. E ano tras ano ven acreditando que aquí traballan os mellores profesionales, aquí non se poñen trabas a mellorar nas técnicas todas que sexan precisas. O norovirus é unha especie patóxena que existe na auga e pode transmitir enfermidades. O Intermar encargouse de facer todas as analíticas sobre este virus en España. O centro convértese no primeiro do país en acadar esta acreditación e o fai 2 anos antes do establecido na normativa europea. Na técnica de cuantificación de norovirus o facemos casi con 2 anos de antelación ao que está establecido na normativa comunitaria. Somos o único laboratorio de Galicia acreditado para a cuantificación de norovirus, somos o terceiro laboratorio de toda España e eu creo que o que toca hoxe é felicitar a todo o personal do centro, agradecerlles ese compromiso ca garantía da calidade dos nosos produtos. Dende o centro aseguran que esta é a liña ascendente que ten que seguir o Intecmar. Bueno, pois é seguir na liña ascendente que ten Intecmar e que debe ter Intecmar para dar servizo ao sector productor de Galicia, non? Esta foi unha reevaluación, unha reevaluación é como volver a examinarse do carné de conducir, para que nos entendamos. Entón é como unha acreditación de nova, un examen de novo. Entón superouse con creces, non só co que xa timos, sino que ampliamos alcance. O bo traballo que se está a levar a cabo no Intecmar leva a Xunta a elevar o seu orzamento ata os 3,4 millóns de euros e ampliar o seu persoal dos 87 aos 91 profesionais.